Deixounos Xosé Luís Franco Grande e o mundo fíxose máis pequeno. Quedamos orfos do dono das palabras, que foi quen de amorear no primeiro dicionario publicado por Galaxia no ano 1968 para anticiparse á futura lei de educación do ministro Vilar Palasí, que lle abría as portas ás linguas, daquela vernáculas, para incorporalas ao currículo escolar e que serviu para que moitas xeracións de galegos e galegas coñecesen a nosa lingua, a utilizasen e a amasen. Franco Grande forma parte xa da Santa Compaña de Galegos Ilustres que Castelao enumerou no seu discurso Alba de Gloria. A nós quédanos o seu exemplo de galego comprometido coa pervivencia do patrimonio cultural e lingüístico, que acrecentou ao longo de toda a súa vida. No seu labor de dignificar e dotar de corpus documental a lingua galega, Franco Grande colaborou co movemento musical Voces Ceibes, que surdira coas folgas estudiantís en 1968 en Compostela, traducindo ao galego letras de cancións moi coñecidas na discografía da época. O Venceremos, cantado por Luís Olivares, ou Estranos na noite, cantado por Jacinta, unha cantante catalá que se movía no entorno da nova canción catalana, foron grandes éxitos. Usted me hizo la traducción y creo que fue preciosa, era poética, era una canción muy bonita. Xosé Luís Franco Grande é para o colectivo Galeguizar Galicia o exemplo da amplificación do verbo galeguizador. Foi unha ponte coas xeracións que o precederon na defensa da identidade de Galicia. Exerceu sempre un magisterio galeguizador práctico, eficiente, superador de vellos reductos, ancorados na literatura, malia ser el un cultivador excelso dela. Por iso foi un colaborador activo e entusiasta do colectivo Galeguizar Galicia. Admiraba a nosa estrategia de procurar chegar a novos espazos sociais galeguizandos. Acompañounos cantas veces lle pedimos a súa colaboración sin importarlle o punto xeográfico onde se celebrase o acto. Tanto lle tiña ir a Morgadáns como a Tribes, a Coruña ou a Estrada. Ali estaba Franco Grande sempre disposto para proclamar ben alto que había que galeguizar Galicia. É este un acto que para min ten unha relevancia de unha entidade moi grandes. Teno, e por iso quero xa que as miñas primeiras palabras sexan os meus parabéns para o Concello de Pontevedra por promover esta iniciativa que culmina neste acto de homenaxe a don Fermín Bouzabrei, neste acto que agora mesmo estamos celebrando. É unha felicitación que me sae da dentro porque este acto é, ou ten que ser, ou eu vexo así, como un acto de xusticia con don Fermín Bouzabrei e porque don Fermín é moito o que aportou a este país, a cultura deste país, traballando por amor ao arte, como se acostume decir, a marxe da súa profesión, por vocación, por ilusión, por entrega ao seu país. Gran admirador de Fermín Bouzabrei, participou coa Fundación Peñanovo nos actos celebrados en Pontevedra na súa homenaxe no ano 2011. Académico da Real Academia Galega, excelente poeta e autor de ensaios brillantes a través dos que coñecemos o devalar dos tempos na reconstrución da identidade galega. Foi tamén gran colaborador en prensa cun sentido crítico da actualidade e con profundas e acaídas reflexións. Mais alá do seu labor literario, lin con moito interés semana tras semana nos últimos tempos comentarios seus sobre temas de política internacional que aparecían no desaparecido semanario A Nosa Terra. Compartín e comparto totalmente os seus puntos de vista sobre estes temas arredor do complicado mundo dos nosos días. Pero Franco Grande era moito máis. Abogado de profesión, dirixiu a asesoría xurídica da Caixa de Aforros de Vigo durante moitos anos. Comprometido co uso da lingua no eido xurídico, entrou a formar parte da Irmandade Xurídica Galega desde o momento da súa constitución, sendo recoñecido na quinta asamblea do colectivo coa insignia de ouro. Da vida, se non temos fe,
Se non temos esperanza, se non temos ilusión, non temos nada. Aquel gran filósofo danés que se chamou Søren Kierkegaard decía que a fe é a máis alta dimensión do ser humano. Eu estou totalmente convencido, porque sin fe non se pode facer absolutamente nada neste mundo. Tendo fe, pódese chegar a calquer parte. Por iso, eu permítome transmitir esta inquietude que teño cando saio destes actos, que cada quen a asimile e a viva da súa interioridade e pense e diga se realmente está facendo o que debe facer, realmente se ten fe suficiente para cambiar as cousas que penso que hai que cambiar, porque sin fe ningunha empresa grande é posible. Tomiñés de Cerne, a súa Tebra natal foi para el inspiración e repouso. Recibiu o calor da amizade e as palabras de recoñecemento no acto celebrado en Goián no ano 2011, no que o Concello o distinguiu como fillo predilecto. A pedra das palabras quedou chantada en Redondela no ano 2016 na homenaxe que a Fundación Lois Peñanovo xunto co Concello lle brindaron pola súa aportación á cultura e ao país. A súa memoria vivirá eternamente entre nós, naqueles lugares de Galicia fontes da súa inspiración da que agromaron as palabras do seu xenio creador. Como Álvaro Cunqueiro, Franco Grande tamén quixo que a lingua galega tivese 1000 primaveras máis.